antiandrógicos ou como outro tipo de tratamentos coadxuvantes ou terapias alternativas e secundarias a outros tratamentos. Pero, sin embargo, que resulta que a capacidade de asistir aos centros onde proporcionan estes tratamentos ou poder recibir esas terapias con augas mineromedicinais depende en grande medida da capacidade adquisitiva das persoas, porque non está contemplado, como xa se dixo aquí, na carteira de servizo do Servizo Galego de Saúde e, polo tanto, depende directamente do peto das persoas susceptibles a acudir a estas terapias. Se poden pagarlo ou non. É dicir, que se descartos podes ir a un balneario e se non os tes, pois non podes ir, xa que a maioría destes centros, salvo algunhas excepcións, como poden ser algunhas termas, son centros que obviamente son de pago, non? Sobre todo, pois, se falamos naqueles onde se aplican certas técnicas de aplicación, ou certos circuitos, etc. etc. Por lo tanto, se analizamos a iniciativa, podemos darnos conta que non está motivada por un interese da saúde de galegas e galegos, senón para o negocio dos centros de augas a través do turismo termal. Isto, pues, obedece claramente os intereses partidistas do Partido Popular e a campaña electoral. O señor Santalices e o señor Baltás saíron presentando esta iniciativa en Ourense fai escasos días e, por tanto, semanas, e, por tanto, o interese que suscita é a propaganda de campaña, como xa se indicou aquí nunha intervención anterior. A realidade é que non subxace ninguna proposta sanitaria tras esta iniciativa, nin siquiera para a saúde de galegas e galegos, que de verdade poidan obter os beneficios destas terapias e podan acceder ás mesmas independentemente do seu da súa capacidade adquisitiva ou nivel de renda. Senón que o que piden a iniciativa é que en aqueles sitios, países, estados onde sí teñan esta prestación poidan disfrutar da mesma aquí, aínda que nos non poidamos. Curioso que para isto o Partido Popular, que dicía que existía turismo sanitario, non teña reparo en facilitar, pois, o turismo neste caso para doutros sistemas sanitarios para disfrutar desa terapia termal que as galegas e galegos non podemos disfrutar. Nos, evidentemente, non estamos contra este extremo de que veñan outras persoas a estes centros, porque entendemos que, evidentemente, sí pode favorecer a certo sector hosteleiro, pero o que entendemos e reiteramos que isto é un mero anuncio publicitario do Partido Popular en campaña electoral que non busca ningún tipo de interese sanitario. Temos que lembrar que mesmo as prazas non sanitarias e non sociais que hai para os propios centros balnearios, centros de hidroterapia, son recortadas ano tras ano, cada vez é máis difícil a través do inserso poder acceder a ese tipo de prazas e que entendemos, pues, que este é un anuncio máis que non vai encaminhado nin a implementar ese tipo de prestación dentro do sistema sanitario público, nin, obviamente, xa non falemos de que non sexa, pois, unha prestación evidentemente privada. Por lo tanto, non imos a votar a favor desta iniciativa, mas tampouco a votaremos en contra, porque entendemos que este non é o lugar, nin siquiera é unha iniciativa que pule por un dereito sanitario ou por un interese de saúde das galegas e galegos, senón un mero anuncio de campaña electoral. Máis nada.